Muy bien, pues soy Federico Romero Yuste, soy veterinario, estuve 12 años como vicepresidente de la empresa, de Seragro Sociedad Cooperativa Galega, y ahora mismo trabajo como veterinario en un servicio de reproducción. Pues ahora mismo, tendo en cuenta que el servicio, como se concibe hoxe, fue un casi o primero en empezar con esta historia, 28 años, 27, 28 años a día de hoxe. Vamos a ver, levome, pues creo que eu madurei traballando como profesional nestos 28 anos nun sector que sufriu unha transformación moi grande e que axudoume a madurar a mí tamén como persoa. Sobre todo levome moita experiencia, non só profesional, sino casi como asistente social indo polas aldeas e polas parroquias e creo que te permite no personal adaptarte. Cando eres novo, eres bastante máis intransigente. E cando te vas facendo maior, despois de pasar por moitas experiencias, acabas tendo unha capacidade de diálogo e de traballo, sobre todo con outra xente, intentando poñerte no punto de vista sempre da persona que tes enfrente, que non notes con 25 anos. Lóxicamente, cando tes a edad, cando tes 51, que son os que teño eu hoxe, pois creo que é algo que é un bagaxe personal que te levas e que ninguén xo pode quitar. O meu traballo no día a día consiste en visitar, o sea, o máis rutinario son visitas programadas a explotacións para facer chequeos reproductivos, o sea, comprobar como está a matriz, os ovarios, o aparto reproductor dos animais despois do parto, e facer diagnósticos de xestación. Ademais de tratar animales con infertilidade para conseguir que empreñen, que teñan outro parto, outra xestación e outra lactación. No meu caso personal, que eu non soporto estar entre 4 paredes, como estamos agora, o mellor do meu traballo é que teño a oficina máis bonita que pode haber no mundo. A miña oficina é todo o que hai fora en Galicia, no campo, que é moi bonito. Chova, neve, con temporal, con calor, pero o máis bonito que teño no meu traballo creo que teño a posibilidade de disfrutar da natureza, que para min, vamos, é básico e fundamental.